De recibir onte un no o luns unha homenaxe no Carballiño, e antes de que Alberto Fernández lle pregunte, eu quería saudalo, darlle as gracias por estar connosco e preguntarlle como ve el agora mesmo a situación política de Galicia. Don Felixindo, que trasládolle novamente a pregunta da nosa compañeira feita desde Santiago: como ve vostede o momento presente de Galicia? Evidentemente muy triste para mí, que siempre le ve o amor a miña terra, e ver que se converte esta terra nun campo de agramante donde loitan os trepadores e donde loitan os ambiciosos. Este prodúceme nos últimos anos da miña vida, me dá unha tristeza inmensa, porque lhe quería a miña terra e quero volver a ela. Quería volver levando a confirmación de que estaba redimida e que me iba a elevarse, pero parece que eso non se produce así por esas dúas razóns a que antes me refería. Eu, naturalmente, estuve un pouco aleixado despois de terminar toda a loita na nosa patria. Estuve aleixado precisamente porque quería eu apartarme de todo sentimiento de odio, de todo sentimiento, verdade, de rencor. Quería apartar de min todas esa mala pasión, pero continuaba querendo e amando a miña terra e deseándole a súa millora, porque é digna de serlo así. E por consiguiente, eu desde aquí, que xa fai 4 anos que eu 5 que desexaba poder vir falar, pero por atenuar toda aquela pasión rencorosa que ainda puder existir en min e poder falar palabras de concordia a todos. Hoxe encontro-me verdad con ese espectáculo, según acabo de manifestar nas primeiras palabras. E eu continuarei hasta os últimos instantes da miña vida, continuarei pensando así e amando os que naceron nesta terra, inda que me teñan antipatía, inda que me teñan odio, porque eu non o sinto, sinto tristeza, nada máis por isto. E hai momentos como este que se devía de ver vido eu, porque tiña facilidades para poder vir á televisión fai 4 ou 5 anos, pero entonces o meu cor e o meu espírito estaba un impregnado do sentimiento de un pouco de odio. Esto no, fu no texto, este tempo foi no apartando de min para desearlle a miña terra e a miña patria, desearlle a paz e a millora a que son a credos. Don Felixindo, agradecemos moito esas palabras que son unha auténtica lección. Gracias, gracias.